Ben, esta iniciativa, ímola apoyar, inda que hai certos aspectos que nos matizaríamos, sobre todo o punto 3 e o punto 10, pero ímola apoyar porque estamos en contra da tiranía do modo de vida neoliberal que quere impoñer non só na vida cotiá, senón no propio sistema educativo, como unha parte máis esencial e fundamental para que precisamente se perpetúe este modo de vida, este sistema capitalista que tanto dano nos está facendo. Por iso, imos apoyar que fronte á imposición, fronte á precariedade, fronte á inestabilidade, fronte á provisionalidade, pois é preciso, efectivamente, como se di no punto 1, diálogo, participación e creación de emprego estable. Porque non é, desde logo, diálogo e participación o que está facendo a Xunta de Galicia, que é forzar a resignación sen marcos de negociación ou marxe de manobra reais, pois as directivas. E aí, despois que veña o señor Román a dicir que efectivamente o curso comeza con normalidade, porque o que está acontecendo son marcos de resignación sen vantaxe de manobra. Tamén, lóxicamente, pedimos que se recupere todas as condicións laborais e profesionais arrebatadas durante a crise, pero tamén que se melloren. Non pensemos de forma inxenua que o que había antes era ideal. Estábamos avanzando. Co Partido Popular o que sucedeu foi unha regresión. E por iso hai que recuperar e mellorar. E nós, desde logo, no que disentimos é xa non de ralentizar a implantación da LOMCE. Para nós a LOMCE non pode existir. A LOMCE terá unhas consecuencias devastadoras para a igualdade de oportunidades. Xa se está provocando aspectos fundamentais porque a LOMCE en sí mesma é negativa para a atención á diversidade, pero se a unimos os recortes de profesorado e de apoio, pois as implicacións para a atención á diversidade son devastadoras. As reválidas, vostede falaba antes delas, as probas externas que lle chaman, nos preguntamos para que sirven, para analizar os déficits ou analizar as potencialidades do alumnado. Pois para vós, para vostedes, únicamente os déficits e non as potencialidades, porque esas, as potencialidades, avalíanse de forma continua e o proceso pedagóxico educativo que realizan os profesores e as profesoras. Por iso non serven esas reválidas, esas probas, máis que para poñer atrancos no percorrido continuo deses alumnos e alumnas. E aqueles que máis dificultades teñan, máis atrancos terán, e vostedes facilitarán así a segregación. Porque en vez de avanzar dunha educación integradora, malamente establecida, pero integradora, estamos camiñando, en vez de ir cara a unha educación inclusiva, da que xa alertou o propio Valedor do Pobo de que así non se avanza cara a esa educación inclusiva, estamos camiñando cara atrás, porque así, con recortes e coa LOMCE, o que se vai permitir con ratios de 30 e 35 alumnos por aulas nas grandes cidades, pois o que se vai permitir é a segregación dentro da aula. E iso non se pode permitir. E hai que poñer en marcha todos os mecanismos precisos para que a atención á diversidade, para que a educación inclusiva sexan un dereito garantidos por vostedes, e non o que está acontecendo. Por iso nos ese punto 3 o matizaríamos. Lóxicamente tamén estamos a favor da gratuidade de material escolar e libros de texto. Gratuidade plena. Pero non por economía, que é o argumento que sempre se usa, senón porque é un dereito básico de todo alumno e alumna, é un dereito básico de toda a cidadanía, acceder á educación, e para iso ten que ser gratuita, e para iso libros e materiais complementarios teñen que ser gratuitos, non por economía, senón porque falamos dun dereito fundamental, fundamental. Por iso estamos a favor, lóxicamente, do aire, do fondo da iniciativa, non dos aspectos concretos, como dicíamos, do punto 3 e do punto 10, porque nós, para nós, a excelencia constrúese no día a día. A excelencia constrúese en que todo alumno, toda alumna, achegue o máximo das súas capacidades, en calquera centro de Galicia, estea donde estea, no rural ou no urbano. Eso é a excelencia. E non determinados lugares para
determinados elixidos, ¿no? Nos por iso falamos de que efectivamente a educación ten que ser para todos e todas e coas políticas do Partido Popular así non se vai conseguir.